cápsulas de café, botellas de plástico, tuppers, produtos de limpeza para o fogar... Todo isto son disruptores endocrinos, pero a xente sabe o que significa. Ímolo comprobar. ¿Disruptores endocrinos? Eu endocrinos conozo, pero a outra palabra non. Ni idea. Me suena como regularización a partir del sistema endocrino. Vale, pois non é iso. O tema dos plásticos nos alimentos e todas estas cousas, non? Intentas evitalo? Sí, Seguro? Sí. Como o evitas? frascos de cristal e pouco máis. Están en todas as cousas, entonces é complicado. As botellas de plástico reutilízalas? Sí. Algúnas sí. Siempre que puedo. Cantas veces sois reutilizar as botellas? 5 o 4. Para agua nada más. Ai, se non evitar os disruptores endocrinos. Eu agua non bebo, entón. Nunca. Non me mintas que sei que sí. No, teño botellas de cristal. A mítica de aluminio e de cristal. Metes os tuppers no microondas? No, ¿por qué? Porque é malo para a saúde. Sí, os que son aptos para o microondas. Os de plástico? No, non os usamos. Limpianse moi mal. A tapa sí que é de plástico, pero o tupper é de cristal. Aí o microondas do meu fillo está ali na corte dos coches. Como lavas os tuppers? A man ou mételo no... A man. A man. Produtos de limpeza para o fogar utilizas? Ah, sí, eso sí. Sí, sí. No, moitos non. Os do suelo, das vajillas é pouco máis. É como limpio. En vez de suavizante, a lavadora botolle vinagre. Cheira mal. Non cheira mal, non. Sabes o que é o bisfenol? Ni idea. Triclosan tampouco sabes o que é. Tampouco. Serán desinfectantes. Nin idea. O importante é que limpe. Exactamente. Disruptores endocrinos, esos grandes descoñecidos pero que están presentes no noso día a día. E imos empezar polo principio. Gemma Rodríguez, moi boa tarde de novo. Que son exactamente e que efectos nocivos poden ter para a nosa saúde? Claro, os disruptores endocrinos son elementos químicos que están pois no aire, en contacto con cousas, materiales, como temos aquí nesta mesa, que o que fan principalmente é que dan alteracións hormonais e por eso se denominan disruptores endocrinos. Que é o que nos fan e que é o que se sabe que alteran a regulación das hormonas e, por exemplo, o que nos poden facer é incrementar as hormonas do apetito, disminuir as da saciedade... Desequilibran todo o sistema. Estamos vendo algúns exemplos, Gemma? Precisamente destes disruptores. Dos diferentes disruptores endocrinos que hai, eso podería xustificar un poquinho porque hai tanta prevalencia da obesidade. Pero non solamente iso, senón que sabe que tamén actúan un pouquiño interfirendo na acción da insulina. Isto xustificaría un pouquiño tamén a aparición da prevalencia da diabetes, porque hai tanta diabetes no noso país, co cal é algo que sempre temos que estar atentos e saber onde están para evitalos na medida do posible. Ou seja, que son sustancias químicas que non sabemos onde están e que afectan a nosa saúde perxudicándoa, o noso sistema hormonal. En que podemos atopar estes disruptores endocrinos? Bueno, pois tal e como vemos aquí, temos un moi bo exemplo de elementos nos que podemos atopar estes disruptores endocrinos e, polo tanto, como podemos previr o contacto con estes disruptores, porque unha ciudadana comentaba que están en todo, imposible. Bueno, e que botando de unha ollada, a verdade é que vemos de todo, vemos envases de plástico, ¿no? Por exemplo, imos cousa por cousa para ir vendo. Por exemplo, envases de plástico que están nas nosas cociñas, nos nosos cuartos de baño, en todas partes. Efectivamente. Se nos vamos á parte dos táperes, elementos pois como biberóns, chupetes, de uso diario, etcétera, todo isto usamos todos os días, pero o importante é saber dúas cousas. Que temos alternativas a estos elementos, en vez de usar de plástico, pois usar de vidrio, tamén non metelos no microondas, etcétera, e tamén transmitir tranquilidade porque gracias ás normativas europeas cada vez estes disruptores endocrinos están menos presentes nos materiales que usamos habitualmente. Pois é, que tuppers no microondas, non. No microondas, non. Os de plástico, non. Podemos usar os de vidrio. E despois, pois para os nenos pequenos, etcétera, xa todos os elementos fabricados na Unión Europea xa non conteñen estes disruptores endocrinos. Porque no canto dos biberóns e dos chupetes xa se entende que os van levar á boca. Pero atención, no canto dos xoguetes, que xa lle digo eu que tamén os levan á boca, non sei se son tan escrupulosos coa presenza destes disruptores. Claro, a normativa cada vez vai traballando máis para evitar a presenza destes disruptores endocrinos en todos os materiales cos que estamos en contacto. Principalmente o que hai que recomendar é ter cuidado sobre todo cos xoguetes máis antigos. A medida que son máis novos, pois as regulacións son máis estritas, porque ahora coñecemos o problema dos disruptores endocrinos e están menos presentes. Gemma, perdona, pero entón imos morrer todos, polo que vemos. No. Que non cunda
no pánico. Estamos aquí asustados un pouco, porque claro, todos temos elementos na casa. Bueno, morrer, porque Marisa, ela é filósofa. Xarda non, pero é filósofa. Pero, Gemma, que alternativas temos? O sea, porque, por favor, danos un rayo de esperanza, que estamos asustadísimos neste momento. Temos que ter esperanza porque o importante é que sabemos agora onde están. A cuestión é que temos que buscar alternativas, non? Por exemplo, pois en vez de usar, por exemplo, produtos en latas ou en botellas plásticas, intentar usar en vidrio, en acero inoxidable, por exemplo. E coas tixolas, Gemma, por exemplo. Que debemos facer? Claro, de sempre o teflón, no? Que é o máis coñecido, o problema das sartenes antiadherentes, no? Pois nese sentido intentar usar unha alternativa como, por exemplo, a de ferro ou a de aceiro inoxidable. Hai de cerámica tamén. Non sei se son recomendables ou non, pero parece ser que tampouco son adherentes, porque senón entran en conflicto aquí, non? Pois se estamos cociñando pois a cea, por exemplo, se nos pega todo ou acaba a comida medio queimada, isto tamén é prexudical para a nosa saúde, pero antiadherente tampouco. Entón, que utilizamos? Claro, o máis importante tamén a frecuencia con que usamos. Entón, por exemplo, igual podemos ter unha sartén antiadherente que non este rayada, etc., típica, clásica de teflón, pero a maior parte da cociña que fagamos noutro tipo de sartén. E, sobre todo, temos aí o Nadal, sempre podemos facer a carta aos Reis Magos para pedir elementos que non teñan disruptores endocrinos. É algo que me preocupa moito, porque os dermatólogos insisten na necesidade de empregar cremas solares, non? Pero moitos filtros dos que usan as cremas solares tamén teñen estes disruptores endocrinos. Que filtros solares debemos usar? Claro, principalmente o que necesitamos é sempre mirar, porque hai diferentes, intentar mirar, hai algunhas aplicacións disponibles que cada un podemos tener no noso móvil para mirar se a crema que vamos a empregar se ten ou non disruptores endocrinos. Isto está conectado moitas veces coas plataformas a nivel de normativa europea, entonces non recomendar un en concreto, senón que se che gusta un en concreto, pois comprobar a ver se efectivamente... Bueno, e lanzar esa mensaxe tranquilizadora de que as propias normativas cada vez restrinxen máis de por sí o uso e a presenza deste tipo de disruptores, así que enténdese que se vai mellorando en todos os produtos neste sentido, non? Viga David por aí cun certo movimento no público, que está pasando? Raquel, perdón, estou con Maruxa, verdad, o teu nome? Que, bueno, dixo non é? Sí. Ela é a prima guapa das Supremas de Móstoles e... Pero eu vi que estaba ela meneando a cabeza, non sei se de aprobación ou en contra. Non, estaba mirando porque me interesa moitísimo o de diabetes, porque por desgracia... A ti eres diabética, vale. E como ti na túa casa, por exemplo, tes teflón? Traballo moitísimo con cousa cocida. Moita cousa cocida. Moita cousa cocida. Por medo, non porque non me sepa o resto. O sea, por cuidarte, non? Por cuidar, sí, porque non quero morrer. Por unha mala noticia, aí vamos todos, hermano. Dando guerra ao marido, o tempo que se poida, non? Bueno, e, por exemplo, non sei, o tema dos tuppers e todo isto, os microondas... Cristal e microondas, nada. O sea, que ti xa estás moi preparada para todo isto. Teño moitos anos. Bueno, vamos, sei, non me vou meter... Por exemplo. Eu coidome moi ben, aparentemente. Non, xa te veis que vas moi ben. Se vos coidades moi ben, igual vos interesa do que imos falar agora, porque xa adiantábamos antes. Atende, Maruxa, que isto seguro que che interesa tamén. Chegamos ao Nadal, e claro, sempre estamos falando desas enchentas, de que nos excedemos, e moitas veces coa mellor das intencións. Imos ao Super, Gemma, coa intención de escoller as opcións máis saudables. Entón, se vemos un turrón normal e vemos outro que pon sen azúcares engadidos ou 0%, dicimos, non imos pecar, collemos esta opción. Bueno, pois resulta que o mellor estamos cometendo un erro importante porque non é a opción máis saudable. Contanos. Claro, o máis importante cando vamos mercar produtos é ler as etiquetas. É algo difícil, temos que botar tempo, pero é moi importante porque na etiqueta tenemos moita información. Moitas veces, cando os alimentos lle sacan ou lle eliminan o azúcar, incrementan as grasas. E grasas moitas veces saturadas. Eso mismo. Entonces, aí está o problema. Por eso é moi importante, cando vayamos a ler o produto, pola parte de atrás, cando comparamos azúcar e sin azúcar engadido ou 0% azúcar, mirar que o porcentaxe de grasa
sea o mismo, sobre todo que o porcentaxe de grasa saturada sea a mesma. Porque, Gema, agora que dixeche... Bueno, imos ver aí un grafismo, penso, para que se entenda mellor, pero agora que dixeche eso de se miramos na etiqueta sen azúcar engadido ou 0%, non é exactamente o mesmo? No, claro, eso moitas veces leva a un erro, a confusión, porque todo o mundo pensa que é o mismo, por eso é moi importante ter isto en conta tanto para a xente que ten diabetes como a que non ten diabetes. Maruxa apunta, Toma nota. 0% azúcar añadido, o que quere decir é que non se puxo un azúcar adicional, pero, por exemplo, pode ter azúcar naturalmente presente, por exemplo, dunhas froitas. Se pon sen azúcares é que o porcentaxe de azúcar é mínimo, casi poderíamos decir que non é nada, e generalmente o sustituyen por un edulcorante. Pero tamén é moi importante ter en conta, como por exemplo, como están vendo aí na gráfica... Sí, estamos vendo unha comparativa de turrón tradicional e turrón de 0 azúcares engadidos. Claro, cando vemos eso, se vos fixades no apartado hidratos de carbono, os hidratos de carbono, para que nos entendamos, é o que nos fai subir o azúcar. Pode ser azúcar puro ou non, pero isto nos sube azúcar. Entonces, o alimento, o turrón neste caso, que ten 0% azúcares añadidos, solamente ten 1 gramo de azúcar, pero ten 61 gramos de hidratos de carbono. Máis que outro. Claro, non ten azúcar, pero sí ten hidratos de carbono. Entonces, as persoas que teñen diabetes, cando compran isto, teñen que ver que o azúcar sí que lles vai subir, porque ten hidratos de carbono. Entón, Gema, a hora de darse un capricho no Nadal, de pecar cos doces, será mellor ir os que teñen azucre aos que non teñen azucre? Iso depende do problema ou da enfermidade, dos problemas que teña cada un. Xeralmente, o que sempre recomendamos é comer con moderación. Un dulce pequeniño, un trociño pequeniño, eso mismo. O máis importante é eso. Non temos que pensar que porque pon 0%, que podemos tomar toda a tableta de turrón. Claro, porque ademais se levan edulcorantes, determinados edulcorantes tampouco son moi aconsellables. Efectivamente, porque moitos, claro, son artificiales, non son aditivos, teñen esa famosa E nos ingredientes, non? Que como outro aditivo, algo artificial, non é como azúcar natural, a veces vai ben para xente que ten o azúcar moi difícil de controlar, para que nos entendamos, trae outras veces que é moito máis saudable tomar o turrón de toda a vida, un trociño pequeniño, que é o que deberíamos de tomar todos. E é que o azúcar ás veces está presente neses produtos, pero con nomes un pouco distintos e enrevesados que poden resultar enganosos. Penso que temos por aí algúns exemplos para que tomen nota na casa e saiban que, máis ou menos, ao final é xarope ou azúcar que estamos consumindo cando hai presenza destes, non? Efectivamente, é moi importante que cando miramos a etiqueta, porque ás veces non lemos sacarosa, azúcar, lemos outra cousa. Hai xente que non o coñece porque non o ten por que coñecer, pero é importante ter isto en mente. Estos son os nomes que suelen aparecer. Ora, hai moitas veces que aparece o xarope de millo, que é algo moi frecuente porque é como un tipo de azúcar, para que nos entendamos, que fai que os alimentos se manteñan estables durante máis tempo, que teñan máis sabor, como un conservante. Erititrol, non? Tamén... Sí. Que parece que te vas a arrancar. Erititrol, pero é que a verdade é que parece que imos morrer todos. Eu teño unha pregunta a ti como experta, Gemma. Hai un estudio de por que todo o que está rico mata e o brócoli ao final é o único que se pode comer? Porque que está fallando aquí? Claro, tamén temos que pensar que moitos destos alimentos artificiales teñen moitos produtos que son adictivos ou que incrementan a palatabilidade. Por iso non podes comer un cachiño só, non? Por iso son precisamente adictivos. De feito, este xarope de millo é un elemento específico que fai que o alimento este como moi gustosiño, que nos guste moito, ter esa necesidade de seguir comendo estos alimentos. Isto é un dos problemas tamén que se asocia co incremento das tasas de obesidade. Non se debería regular isto de algún xeito, porque entendo que a información está aí, pero se a información resulta incomprensible para a maioría da xente, ata certo punto un poquinho enganosa. Non habería que meter un poquinho máis de man dura, que a xente cando merca algo saiba realmente o que está mercando? Sí, efectivamente, tanto desde instituciones políticas como desde as sociedades científicas, o que se está intentando é dar esta información á población. Por eso é moi importante pequenos tips, como é ver esos nomes diferentes de como nombrar o azúcar. É importante que a xente o teña en conta. Niso estamos traballando, pero pouquiño a pouco, pero sí que é moi importante. Será importante tamén levar os lentes cada vez que queiramos mercar algo, non? E fixarnos na etiqueta
Efectivamente, sí. Ler as etiquetas é algo que pues, para que vou ler, pero é moi importante para saber o que estamos comendo, sobre todo a xente que ten diabetes, que lle pregunte no seu centro de saúde, tanto os compañeros de enfermería... Claro, recomendacións personalizadas, porque é certo que hai que ler con atención, porque o 0% azúcares ven así de grande na tableta e o eritritol ven así de pequeno. Así que hai que ter moito ollo, hai que ter moito ollo. Gemma Rodríguez, moitísimas gracias por aleccionarnos e contarnos todo sobre os disruptores e sobre os azúcares. Moi interesante. Gracias un aplauso a vosotros. fortísimo.